Unha presentación dunha nova actividade que promocionamos desde o Concello de Carballiño, do Gimnasio Corpore, organizamos e intentamos facer actividades físicas en entornos por fora e que poda todo o mundo aproveitar dunha forma de balde gratuita. E esta nova actividade é un maratón de fitness que vamos facer aquí no Carballiño o sábado 11 de outubro, dentro das actividades que queremos que todo o mundo en Carballiño que se mova, que faga actividade física e que dunha forma gratuita, que é moi importante recalcalo para que vaya a máxima xente posible. Queremos que vayan de todas as idades e dunha forma, non hai que apuntarse ni nada, hai que estar o sábado a mañá na praza Juan Corral Pajarito, que é a praza do Corral, ali fora, e imos intentar, que a xente faga calquer tipo de actividade. O sábado comenzaremos ás 10 da mañá, a primeira clase será unha clase de cardiotono, unha clase onde vamos a traballar a parte cardiovascular, máis un traballo de tonificación, é unha clase divertida, que pode participar todo o mundo. A segunda clase vai ser unha clase de zumba, sobre todo para xente que lle guste bailar, creo que lles vai encantar. Valeria é a monitora encargada e vai ser unha clase tamén que eu creo que vai acoller tamén a nenos, a xente maior, a xente de media edad, o sea que pode vir todo o mundo. Despois vai haber unha clase de circuito funcional, onde tamén todo o mundo pode participar, unha clase que vai ser dirixida por Santi e por Omar. Eles dous van se encargar de controlar os exercicios que faga cada persona, de que os fagan ben, o sea, tamén unha clase bastante movida, con un traballo muscular tamén bastante importante. E a última será unha clase de yoga xa para a fase xa de relaxación, de estiramentos, unha clase que xa vai dar Angélica, que, por certo, a clase do sábado de yoga de 12 a 1 cambiarase para a clase de 1 a 2 nese mesmo momento e esperemos que a xente que participe, que veña todo o mundo que queira. Creo que vai estar moi ben, vai gustar moito a todo o mundo e nada, seguiremos aí facendo todo o posible para que a xente se mova en o Carballiño.